A quinta festa da exaltación da navalla chega á praia de Lourido un ano máis. Esta fin de semana aqueles os que lle guste este bivalvo teñen unha cita no Concello de Poio. Vades a poder degustar diferentes produtos como os que hoxe nos acompañan, pero bueno, despois Lidia vos dirá que hai moitas máis variedades das que vades a poder degustar cando nos acheguemos ali á carpa. Abren horario de mañán e de tarde, tanto o día 7 como o día 8. Nesta edición, a Asociación Amigos da Navalla de Lourido ten preparados uns 800 kilos de navallas para ofrecer en diferentes preparacións. Tortilla de navallas, empanada ou arroz son tan só algunhas das que se ofertarán a prezos populares. No, se siguen manteniendo los mismos productos que todos los años. Tenemos también el pulpo, porque siempre hay gente pues, que no le gusta la navaja. Entonces, pues mira, pues siempre tienes a optar para que vengan las familias y que a uno no le guste, pues que no quede mirándolo uno para el otro. Los productos siguen siendo lo mismo, la empanada de navajas, la navaja que es la estrella y después la tortilla de navaja. Entonces los precios siguen siendo los mismos, lo único que se subió fue el pulpo por el tema de la pulpera, que este año es a 9 euros, y después del resto de los precios siguen siendo los mismos y nada, que nos acompañe y que venga mucha gente. Dende o Concello recordaron aos asistentes que se habilitarán dúas zonas de estacionamento. Habilitados dous parkings, o que é o espacio público do parking que está enfrente da praia de Lourido, que é o que xa, digamos, público e está a disposición sempre dos veciños e das veciñas e dos que nos queiran participar e acompañar, e por parte da organización pois tamén conseguiron que Distribucións Freud pois lle deixase utilizar o aparcamento que queda máis cerca de onde vai a estar ubicado o que é a carpa, non? A apertura da carpa será ás 12:30 durante as dúas xornadas hasta o peche e contará cunha actuación do Grupo Azabache para ambientar a carpa o sábado pola noite.